No concello de Meis existen varias colonias de gatos rueiros controlados pola Concellería de Benestar Animal para velar pola súa saúde. Uns animais que nas últimas datas se viron afectados pola panleucopenia, un virus agresivo que xa provocou o falecemento de 2 animais. Ante a facilidade dos contaxios, o concello alertou nas redes sociais para que a veciñanza teña cuidado cos seus gatos. Sí, publicamos un bando toda vez que desde a Concellería de Benestar Animal se tivo coñecemento de que 2 gatos de Meis, de colonias de Meis, faleceron por un virus que nos comentan que é un virus moi agresivo, que ademais se transmite moi fácil entre os gatos, simplemente con relacionarse. E, a Concelleira, en este caso de Benestar Animal, que está moi encima de todas as colonias do noso concello, o detectou e informaron desde os servicios veterinarios e o que tratamos é de que a xente o sepa para tratar de que os gatos, sobre todo os gatos domésticos, que teñan cuidado se van a relacionar con gatos dunha colonia que se poden contaxiar. Os gatos foron detectados na parroquia de San Martiño grazas ao traballo da Concellería de Benestar Animal que lidera María Sancho, unha concellería creada polo actual goberno municipal para velar polos animais abandonados. Nos desde fai 2 anos temos unha partida orzamentaria para levar a cabo a castración de gatos en esas colonias e cuidar os gatos e a propia concelleira persoalmente que encolle os gatos nas colonias, que nos leva a cambados para que procedan a súa castración e tamén aí se levan gatos que están enfermos. Entón, en principio temos bastante máis controlado o tema dos gatos é un tema moi complicado porque cando acontece algo con un can, chamas a perreira e cho veñen a recoller, cos gatos non. As tarefas de cuidados destes animais fanse nas parroquias en colaboración co Refuxio de Cambados, pero os gatos e cans non son os únicos animais atendidos pola Concellería. Tivemos algunha vez problemas con algún cabalo abandonado, tivemos algunha vez problemas con cans en mal estado, mantivemos reunións tamén porque nos preocupa e ademais eso tamén entra dentro da área co ataque dos lobos aos cabalos salvaxes que están no Castrobe, que algunha vez xa tivemos casos de animales atacados e mortos polos ataques do lobo. Dende o concello non detectaron máis gatos afectados, aínda así advirten aos veciños para que teñan cuidado.